Nos últimos 5 anos, preto de 1.200 establecementos do pequeno e mediano comercio da nosa cidade botaron o feche, o que representa por volta do 16% do tecido comercial, ese tecido comercial de proximidade que dinamiza, que vertebra, que activa os nosos barrios e as nosas parroquias, que xera un verdadeiro retorno económico na nosa cidade, que aposta polo produto local e que ademais xera emprego digno, estável, emprego con dereitos, emprego de calidade. Diante desta situación vemos como o efecto das grandes áreas comerciais sigue desertizando a base comercial da nosa cidade e por iso que dentro do Bloque Nacionalista Galego seguimos a exixir diante deste mercado centenario do Calvario, coa presentación da nosa campaña Mellor Local, Mellor Galego, unha aposta decidida por parte do conxunto das administracións en favor do comercio de proximidade. Unha aposta que, infelizmente, topa cunhas políticas municipais por parte dun goberno de Abel Caballero que continúa virando as costas ao pequeno e mediano comercio, aos nosos mercados municipais, como ven de demostrar a súa negativa, o seu voto en contra da proposta do Bloque Nacionalista Galego de destinarmos 250.000 euros para poñer en marcha o vindeiro ano 2026 un verdadeiro plan de impulso de dinamización comercial da nosa cidade que blinde o futuro dunha actividade estratégica do punto de vista económico, do punto de vista social, mas tamén unha actividade fundamental para termos barrios e parroquias con vida. Nese sentido, vemos como a negativa do goberno municipal a atender a realidade do comercio local se engade á nefasta política do goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. E é por iso que, dende logo, BNG temos que seguir a insistir na demanda de que frente a quen aposta por máis grandes áreas comerciais, por grandes superficies na nosa cidade, como proxectos como que se quere desenvolver no ámbito de Recaré, como que se quere desenvolver no ámbito de Cruceiro, despois do impacto brutal que tivo a creación de Vialia e que se nota e moito en contornas comerciais como a do Calvario, creemos que é o momento de que na nosa cidade, na cidade de Vigo, se poña en marcha unha moratoria que impida a autorización, a apertura de novos centros comerciais, polo menos durante os próximos 10 anos. Do que se trata de pasar das palabras aos feitos e de apoiar de verdade o tecido comercial da nosa cidade.